Pero descalzo dá un gusto ir camiñando descalzo? Pois de contado imos estar coa podóloga Cristina Fernández, que nos vai explicar cal é o mellor calzado para poñer na casa, pero imos ver que adoita levar a xente e a volta vemos se o facemos ben ou mal con nosa experta. Hoxe veño guapísima, non fijaxeste? Moi guapa, sí. Veño moi guapa. Porque eu son unha persona que se preocupa por estar cómoda, ante todo, no exterior e no interior da casa. Unha muller que pasa o día en riba dos tacos. Cando chega a casa, que fai? Poñen zapatillas. O primeiro, quito os zapatos sempre. Lánzalos xa antes de entrar pola porta. Claro, sempre. Ti, cando chegas a casa, és dos do equipo zapatillas. Totalmente. Abertas, pechadas... Abertas, sí. Son máis cómodas. É máis cómodo poñer e sacar. Pechadas. Eu son de pez frío, tenme que ser pechada. Con peliño, moi cantiñas, así ahora para inverno. Por Así? dentro, por fora. Isto que dá máis calor po pé. Si abriga e calenta moito. Con suela, sin suela... Consuela, consuela. Fora de goma, que non faga moito ruido. Se o neno vai dormido, non espertalo. Claro. Eu tiro de calcetíns, a verdad. Cálzate, pon as zapatillas. Eu non podo. A ver, si queres levar toda a roña nos pés. Sí, sí, sí. Son desas. Vas a enfermar. Miña nai machacoume toda a vida de pequeno con que me iba a poñer enfermo. O frío non entra polos pés. Sí, sí. Pois sí, eu que soy de pez frío, pois sempre. Pero os calcetíns que levas postos ou outros limpiños? No, uns gordos de andar por casa, así. Con antideslizante por baixo, Sí, bueno, no? eso dá un pouco igual. Para estar no sofá tampouco deslizar non me deslizo. No verán tamén sodes de zapatillas ou xa peo aire? No, peo ao aire, peo ao aire. Ou con chanclas. Hai xente que vai con chanclas pola casa. Esa xente existe, dáselle de comer tamén como os demais. Existe, sí. E iso é cómodo. Moi cómodo. Deixas que entre o fresco nos pés. Que disfruten un pouco tamén eles. E a hora de escoller a zapatilla, buscamos tamén algo de estética ou comodidade e punto? Evidentemente, claro, un color bonito. Rosas con orellas de coello. Priorizas a estética, priorizas a A comodidade. comodidade 100%. Eu creo que aí xa un momento que pasas o día... Se nos dá igual todo. De feito son feísimos, son de cuadros, horribles. Este estilismo así de galán... Non me gusta, no, é un pouco viajuna. Hai que ter unha que, se che ven unha visita, que vexa que hai nivel. Bueno, pois unhas veces dos chinos e outras veces un pouquinho máis caras. Fijos, pero na casa. Ben, pois na rúa hai xente que leva un pouco de todo para estar na casa e opinións para todos os gustos. Primos de preguntar a nosa experta, a Cristina, podóloga. Moi boa tarde, Cristina. Moi boas tardes. Na casa, vamos ir por partes. É mellor ir descalzo ou con zapatillas? Pois depende. Depende un pouquiño Como boa galega respondeu, confirmamos. Ser unha galega parecer parece. Confirmamos que é de Lugo, Confirmamos. Depende un pouquiño da idade na que nos atopemos e depende un pouquiño da climatología e do tipo de suelo que teñamos na casa. Bueno, isto da idade é importante sinalalo porque é certo que cada vez hai como máis estudos que apoian sobre todo que os meniños camiñen canto máis tempo mellor totalmente descalzos, non? Os nenos a certas edades teñen máis sensibilidade nos pés que nas plantas das maus, desenrólanse mellor sensorialmente se teñen os pés ao descuberto. E incluso algún tipo de calzado que se lles pon que é excesivamente rígido pode provocar caídas nos nenos preandantes que están empezando a aprender a camiñar. Vale. Nos maiores... Entón, a que idade hai que deixar de andar descalzos? Bueno, cando che apetezca, cando empeces a notar o frío. Hai moito adolescente, moita xente nova que sigue andando descalzo. Bueno, tamén un entrenamiento. Non é o mismo alguén que veña desde edades moi tempranas camiñando descalzo a unha persona que nunca na vida camiñou descalzo e de repente dalle por... Que pode ser mesmo desestabilizar o mellor, non? Exactamente. Tamén hai acortamiento da musculatura, bueno, ao final a suela e demais vai facendo unha función tamén de acortamento a certos niveles dos gemelos, óleos e demais. E se optamos por ir descalzo, como ves este tipo de calcetís? Que levan aquí como algo antideslizante. Bueno, eu se andamos descalzos, prefiro andar descalzos de todo. Pero no inverno sí que é verdad que é moito mellor previr resbalós ou exactamente con calcetís que teñan antideslizantes. Bueno, eses, por exemplo. Dese estilo, sí. E logo decías, depende do solo, depende de onde vivamos, non é o mesmo unha casa que un piso. Por exemplo, unha vivenda unifamiliar, a casa, se ten escaleiras, por exemplo, con isto, pode ser un perigo, supoño, non? Sí. A hora de baixar, hai que partir da base de que as zapatillas de andar pola casa é calzado de descanso, é calzado para cando chegamos a casa xa non vamos a salir máis á rúa ou se queremos non andar co calzado da rúa pola casa, poñemos as zapatillas. Entonces, se vamos a pasar pouquiño tempo ou a maior parte do tempo que pasamos na casa estamos sentados no sofá,
pois valeríanos ese tipo de zapatilla que descalza por atrás e que non leva ningún tipo de sujeción. Se vamos a estar na casa facendo a comida, facendo as camas, os labores do hogar e demais, deberíamos irnos moito máis a un calzado deste estilo. Mais pechadiño. Cerradiño por atrás, que nos sujete, e despois, dependendo pois eso, do tipo de pé que teñamos, necesitamos que seña algo regulable, que teña pois velcro ou cremallera ou algo que podamos meter. Faz ben en matizar que as zapatillas de andar pola casa son para andar pola casa, que hai moita xente, coñecemos a moita xente que fai prácticamente toda a actividade do día e vai a comprar o pan e vai tal coas zapatillas de casa, que a mí me parece moi cómodo, pero igual non é bo pro pé. Igual non é o idóneo pro pé. De feito, o tema das casas do rural, moitas veces, a xente que utiliza, bueno, que ten que salir afora a coller leña ou a facer algunha labor con animales, suelen pecar moito pois deso de deixar as postas, non? Xa que as levo, vou ali que un momentiño, e mellor non. Mellor que non. E ter moito cuidado tamén que señan que non señan, bueno, que señan antideslizantes. Bueno, hai quen vai verogando, hai quen vai a por leña e hai quen ven a televisión en zapatillas de andar por casa, porque estou vendo por aí no público... Que vexan a televisión en zapatillas é máis normal. Sí, tamén é verdade. Pois as de ermitas era, non? Sí. Moi bonitas as de ermitas. Sí, señor, pero de chancleta, De chancleta, claro, para andar pola casa. Claro, moi ben, ermitas, para andar pola casa, pero para non facer as labores da casa. No. Cando te levantas, antes de ducharte ni nada, exactamente. Te las zapatillas. Non que va a ermita, seguro que é un día que botas todo o día coas zapatillas. No. Eu fago, Algún día sí. Non faz. Non saes a horta, nin ao xardín, nada, con esas zapatillas. Mancho. Non saes por non manchar as zapatillas. Eso mismo. Mira, eu vin aí un anaco a outra señora do público con unhas zapatillas preciosas. E decía eu, estas, non, aquela señora de rosa, Juan, esa señora de rosa. Porque todo o mundo zapatillas, hoxe aquí. Dicía eu, presumida ata para estar na casa. Claro, pero non as vemos, tes que pode levantar así un pouco a perna. Aí está. A ver, monto unha man eu. Caramba. Son bonitas, parecen bailarinas, non? Parecen bailarinas. Mira, pois ese tipo de modelo é cerrado por atrás, é moito máis adecuado que as outras zapatillas descalzas. Porque a ti gusta o zapato plano? Eu sempre ten que ser plano. Antes anduve sempre zapatitos de agulla, pero agora do catacón de agulla. Fastidiaxeste aí un pouco. Claro. Gusta moito andar moi fino, pero... Tivo un problema con iso a raíña Leticia, non? Sí, estuvo enferma, bueno, ten un neuroma de Morton, que ao final o que fai é que ten unha fibrosis entre os metatarsianos, mirade, para que temos por aquí un osiño de pé. Un modelo, xusto aquí, nesta zona de aquí, entre o terceiro e cuarto metatarsiano, ten un nervio engrosado. Entonces eso genera moitísimo dolor. Moi incapacitante. Está dicindo aquí a mi amiga que non, os pesteños bonitos. Telos bonitos? Pois telos bonitos. É verdade. Pero bueno, hai que saber tamén cando baixar dos tacós. Entonces, claro, vides dunha generación que pola nosa parte temos moita máis suerte, que andamos moito máis en deportivas, pero a vosa generación... E antiguamente andaban con zocos. Con zocos tamén, os zocos. Aquí, bueno, é cousas da televisión, sí, non pasa nada, pero bueno, os zocos tamén é un calzado que non está mal, é un calzado de madeira. Os zocos de madeira? Sí, tiña a súa función, bueno, ao final, por aquel entonces, era o que había. Bueno, hai moita xente que está feita a levar, como pasaba con nosa amiga Elena, habitualmente tacóns, e que cando chega a casa, eu teño visto isto, de verdade, en xente maior, ten as típicas pantuflas con chisquiño de cuña, porque din que están máis cómodos que en plano de todo. Sí, de feito, bueno, a partir de certa edad, a musculatura perde elasticidade e cando estamos acostumados a levar tacón ou altura necesitamos zapatillas con cuña, senón vámonos hacia atrás e desestabilizámonos e caemos. Hai que coidar os pés, seguridade, confort, todo iso. Pero estamos en tempo de moito frío, estamos en pleno inverno, todos os anos a mesma cantilena, non? Os sabañóns. Por que veñen? Por que aparecen? Polo frío? Os sabañóns é unha afectación que pode aparecer nos pés, pode aparecer nas maus, pode aparecer incluso na nariz ou incluso nas orellas. Ven un pouquiño determinado por mala circulación e por cambios moi bruscos de temperatura. Se de repente pasamos dun frío tremendo e poñemos os pés nunha manta eléctrica, ao lado dunha estufa, nunha lareira, nunha chimenea, ese calor tan intenso, a vasoconstricción das... Mira, aí estamos vendo unha imaxe que nos podería facer sospeitar de que sufrimos de frieiras, precisamente. E iso é moi doloroso tamén, non? Provoca dolor, escozor, e, bueno,
tardan en marcharse. E como evitalas, entón? Pois o ideal sería o movimento. Témonos que mover para fomentar un poquinho a circulación, para que suelen aparecer en xente que ten problemas de circulación. Pero iso antes de que aparezan. Claro, antes de que aparezan. Porque cando aparecen calquera se move despois. Bueno, cando aparecen, pois podemos consultar no podólogo, que nos pode dar certos, produtos específicos, cremas para os abañós, e hai tratamientos como láser ou algún produto que mellora esa vasoconstricción dos capilares, sí. Decías que hai que moverse, agora que empezamos un novo ano e a xente está cos propósitos, hai xente que botou a andar, pero botou a andar que tampouco sabe para onde va. Ainda non parou.